Este ano, o Día das Letras Galegas, adícase o autor Ricardo Carballo Calero. E eu, para ler, escollín uns fragmentos do seu texto titulado Situación presente e orientación futura dos problemas xerais da nosa lingua. Sexa a que for a filosofía que profesemos sobre o valor social do monolingüismo e do bilingüismo e os límites entre bilingüismo como conmutabilidade entre dúas linguas e diglosia como reparto de zonas de uso entre elas, parece razoable partir do feito de que o noso problema pro presente e pro futuro previsível está condicionado pola presenza do castellán. Admitido ese feito, a cuestión de normalización social do galego é unha cuestión de diglosia. Hai que gañar ou recuperar pro uso normal do galego aqueles sectores sociais que hoxe teñen como lingua normal o castellano. A lingua propia de Galiza é o galego, segundo declara o mesmo Estatuto de Autonomía. E esta formulación legal debe ter as súas consecuencias sociais aínda dentro dos atrancos que produz unha lexislación estatal residuariamente centralista. A historia do desenvolvimento e expansión do galego é, de acordo coa doutrina de Menéndez Pidal, esencialmente paralela ao castellano. Non podemos dizer que o castellano de hoxe se reduza á fala de Villarcayo, mas se na bacia río platense se fala o mesmo idioma que en Villarcayo, haberá que admitir que na bacia amazónica se fala o mesmo idioma que en Rianxo.